Hola, bo día, rapaces. Hola, bo día. Gracias por estar aquí, por colaborar nesta actividade e pola vosa participación. Xa sabedes cal é o tema, Xela Arias, xa o falamos. Xa sei que todos preparastes e estivestes mirando un pouquiño esa obra. Agora, gustaríame que comentásedes un pouquiño que opinión tedes sobre a súa vida, sobre a súa obra, para despois comentarlo na clase de lingua galega. Bueno, pois eu da súa vida recordo que Xela naceu aquí en Sarria, na parroquia da Vilerma, cousa que penso que influiu bastante tanto en Xela como na súa obra, porque non é o mesmo nacer, criarte e vivir rodeada de natureza, de animais e mellor só de 4 veciños, que nun ambiente urbano como vivirá despois. Eu creo que eso pois, se vai ver na súa obra como cando, por exemplo, fai esa comparanza dos seus medos cos medos da avoa. Tamén destacar que os seus pais, Amparo Castaño e Valentín Arias, tamén son daqui. O seu pai foi mestre na granxa de Barreiros, cousa que tamén influiría en Xela, pois, como di miña mãe, creceronlle os dentes rodeada de libros. Pois precisamente da súa infancia en Sarria fala neste libro Non te amola, que además gustame moito como empeza, dice así: agora na primavera fixen 9 anos e así ponos pois nesa situación daquela nena de Sarria. Ela foi sempre unha nena moi inquieta, sempre estuvo tratando de reinventarse. María, ti que lembras? Eu, sobre todo, lembro recordos que, narra ela no libro que mencionou Héctor antes, recordos da súa infancia, como cando ia guardar as vacas ca súa tía ou collerlos ca irmá. Ademais que ela, xa dende pequena, quería escribir un libro e ser directora de orquestra. A min pareceme que Xela, xa cando era pequena, era unha nena moi botada para adiante, porque, por exemplo, cando se mudou primeiro a Lugo e despois a Vigo, o único que quería ela era pois coñecer o mundo que a rodeaba. Lembras que decía eu só tiña ollos, era unha das súas frases que nos lembra un pouco esa capacidade de observación que tiña Xela. Entón, eso reflexase despois nos seus libros, nos seus poemas e tamén no libro do que fala Héctor. Ben, temos claro entón que a semente da lingua a acompañou toda a súa vida, esa semente que naceu aí na Vilerma, non? Donde ela se criou. Pero ela fundamentalmente, pola poesía lírica que tamén lestes, sabedes que é unha poeta urbana, é dicir, Vigo é o referente que ten, o que vai a transmitirnos nos 4 libros, ese mundo urbano da movida dos anos 80 viguesa, que se reflexa perfectamente no primeiro libro, en Denuncia do equilibrio. Entón, que comentaríades vos sobre ese mundo poético de Xela? Pois, por exemplo, nesa primeira obra, en Denuncia do equilibrio, pareceme que é unha obra que ten un carácter especial porque denuncia pois a orde das cousas, é como que amosa a súa inconformidade co mundo que a rodea e ademais tamén se critica ela mesma porque asume que chega a moitas incoherencias na súa vida, polo tanto pareceme que é crítica co mundo que a rodea e con ela mesma tamén. Pois precisamente veño de ler ese libro que tes nas mans, Poesía reunida, e encantoume ese poemario do Darío Diario que lle dedica ao seu fillo, moi bonito. Sí, ela ten unha maneira moi especial de falar da maternidade. Eu, por exemplo, anotei uns versos que a mí gustame moito, que, vou volos ler. Nada que ver coa posesión, non te posúo nin quero, coídote, ámote e manteño a esperanza, de aprendeche a te posuires. Laura, ti que aportarías? Pois eu, da poesía de Xela e a Xela como poeta, gustame destacar que é unha poeta moi actual, sempre en defensa da lingua galega, implicada en movimentos sociais como nunca máis cando foi do caso do Prestige nas costas de Galicia, e a prol do feminismo, que se vai ver moi reflexado nas súas obras, xa das súas obras de nena, como cando fai esa reflexión que a mí me chama a atención de que as mulleres debemos ser maiores de idade cando o noso corpo tamén o é fisiolóxicamente. Tamén me gusta destacar como ela utiliza as palabras, como xoga con elas, como as retorce, incluso como chega a inventalas, porque eu penso que a lingua é dos falantes e se non tes palabras no dicionario para describir o que sentes, por que non inventalas?
Logo, eu intempériome, non sabía que significaba antes de coñecer a Xela. Vexo que tedes máis ou menos captado ben a esencia da poesía de Xela, non? Ben, a parte de poeta, lembrade que Xela tamén foi traductora, que foi editora, que participou activamente en todo o que era un mundo cultural. Lembrades así algúns deses compromisos que tuvo culturalmente? Sí, pareceme moi interesante que, aparte de estar presente en moitos aspectos culturais, tamén en Vigo foi quen escribiu as cancións do grupo de música Desertores. Pareceme un dato bastante interesante dela. Aportou moito Xela a nosa literatura e a todas as demais artes. No caso da traducción, pois traduciu grandes obras como Drácula ou O derradeiro dos moicanos e moitas outras obras que tamén temos aquí na nosa biblioteca. Ela, ademais, a comenzos dos anos 90, retomou os seus estudos e fixo unha filoloxía hispánica, galego e portuguesa, e, ademais, despois de terminar os seus estudos, a carreira, ela comeza a traballar como mestra nunha escola. É algo que para ela resultaría moi satisfactorio, que lle gustaba moito, debido a que, bueno, como xa dixo Laura antes, o seu pai tamén era mestre e inculcoulle moitos desa aprecio aos nenos e a enseñarlles e todo. Ben, isto ofrécenos un pouco unha visión do polifacética que era a propia Xela. Tanto atendía a poesía, atendía a prosa, atendía o activismo social, atendía a traducción, atendía a edición. Entón, temos unha visión bastante poliédrica do que era a súa figura, non? Para rematar, decir que Xela morreu no 2003, unha morte moi prematura, dun infarto que supoño que este desenlace collería a todos por sorpresa, e aconteceu poucos meses despois de haber publicado o seu libro do que xa mencionei antes, Intempériome, unha gran obra de innovación xa empezando polo neoloxismo do título. Ben, pois parece que fostes comprendendo a esencia da poesía de Xela, marcada fundamentalmente por esas vivencias no rural, na Vilerma, en Sarria, ese empaparse e ese mamar a lingua galega ata chegar a ese cambio vital en Vigo, ese ser capaz de sobrevivir a pesar desa familia que sempre desexou encamiñala polos camiños trellados, normalmente académicos, pero ela, xa sabedes, rebelde como era, independente como era, decidiu un pouco seguir esa liña, aínda que despois, como dicía Verónica, retomou o camiño da formación académica na universidade. Ben, pois creo que estea comprendida un pouco a obra. Creo que vos empapastes bastante ben desa lectura e do coñecemento biográfico. Así que o próximo será expoñelo na clase de lingua galega. De acordo?
A obra de Xela ten inspirado numerosos proxectos musicais. De feito, ata nós musicamos un poema. De onde credes que ven esta fascinación por musicar os seus poemas? Pois, a ver, eu creo que a fascinación esta que nos causa un pouco a toda a Xela, seguro que vos que a compartides, ven un pouco do que di e tamén de como di, non? Porque como que o seu discurso pois, é moi transgresor, as imaxes poéticas son superpoderosas, pero ademais a hora de leválo á música, eu creo que a maneira que xoga coa linguaxe, esa sonoridade que ten en os poemas de Xela, pois eses xogos de consonantes, de vogais e tal, pois xeneran como unhas imaxes superinteresantes, pero que ademais xa son supermusicais o propio discurso. Porque ela coñecía moi ben o galego, ela era traductora, ela foi editora, e coidaban con moito mimo pois todas as súas traduccións. Eu creo que coñecer ese idioma dun xeito tan profundo foi o que lle fixo pois poder ter versos que teñen tanto garro e que, bueno, aparte ao longo da súa obra poética podemos ver que ao mellor en Denuncia hai máis palabras, podemos dicir. E cando chegamos a Intempériome, condensouse toda a poesía e é como moito máis directa e bueno, é paixoal. De feito, Xela dicía que se sentía máis identificada co rock que co mundo dos poetas galegos. Vosotras que credes? Bueno, porque Xela aparte viviu xusto a década dos 80 en Vigo, que foi como unha época moi vanguardista, pero, bueno, tamén Xela foi unha poeta que estivo a marxe un pouco de todo o que se estaba facendo nese momento. Ela non se sente identificada ca xeración precisamente dese momento, porque ela iba moito máis alá. Ela transgredía, ela rompía, pensaba que a poesía tiña que estar libre, tiña que rachar con todo para poder precisamente voar un pouco. E de feito, así falando un pouco da movida viguesa dos 80, Xela tamén foi letrista, e de feito, eu creo que ela que se sentía como moi identificada con figuras pois, como Patti Smith, Neil Young, ou incluso Lou Reed, creo que sempre decía que ela que se puidese reencarnarse, pois que lle gustaría ser como Lou Reed en feminino. E que Xela gustaballe moito a música e a verdade é que se apoiaba un montón na música para facer os seus recitais, sentíase moi cómoda, moi segura, tendo a de fondo, e de feito moitas veces chegou a facer recitais con compositores como con Alberto Conde ou Antón Pulido e Fernando Abreu. Fernando Abreu, que estaba traballando con ela antes de que falecera, porque estaban presentando Intempériome, que foi o último poemario de Xela. Nese poemario hai unha frase que xusta parte nos eliximos para rematar a canción, que se chama Vencerse é cousa de se tratar. E esa frase era o título do espectáculo que estaba argallando aí con Fernando Abreu, e Fernando Abreu aínda conserva as grabacións de Xela recitando para el poder compoñer e montar así o espectáculo poético musical, unha fusión de estilos que eu creo que definía perfectamente o que era Xela, porque Xela salía da poesía, iba á música, iba á fotografía e quería facer, eu creo que obras moito máis xerais e moito máis complexas para o seu tempo. Eu creo que os versos de Xela son un pouco como a música, son un territorio moi libre. Xela era unha muller moi feminista, como credes que se reflexa no vosso disco isto? Eu creo que Xela, eu creo que sempre se quixo sentir como moi libre, entón había moitas cousas que se lle facían inxustas, entre elas, pois claro, todo
o sistema patriarcal no que vivimos. Entón, eu creo que a podemos considerar unha das primeiras feministas da poesía galega, e de feito, pois iso reflíctese moito nos seus versos. A min, por exemplo, pareceme increíble Darío Diario, porque creo que nun momento no que aínda, pois iso, a maternidade, pois claro, era moitas veces abordada dende a perspectiva pois dos escritores que eran homes, pois foi como aí un soplo de aire fresco, non? É dicir, por fin, pois ter esa experiencia pois de man pois dunha muller como Xela, ademais pois coa súa sensibilidade, a súa experiencia, o seu dominio da lingua, e ademais que eu creo que o fai como con moita honestidade, sabes? Sen edulcorar a experiencia, senón pois intentando trasladar un pouco que ela sentía pois a outras nais ou a outras persoas que quixesen compartir con ela esa experiencia. Que Xela estaba bastante desconforme coa orde establecida, quería cambiar bastante o mundo que rodeaba, desde ser moi rebelde con moitos aspectos da vida, do feminismo, da poesía. Ela no primeiro poemario, precisamente, chamase Denuncia do equilibrio, porque ela denuncia o equilibrio que hai na vida. Di que non pode haber ese equilibrio, senón que ten que haber esa liberdade. Entón, eu creo que non só foi unha gran defensora dos seus principios, senón que ademais deixou moito legado para poder tirar, medrar e construir unha sociedade moito máis xusta e realmente feminista. Eu creo que, ademais, o valor que ten é que, ademais, pois iso de que amaba a cultura, a lingua, que foi unha gran defensora pois de múltiples causas, o que escribía era verdadeiramente auténtico. Eu creo que iso é un pouco o que fai que nos chegue tanto. E no voso caso, como fixestes ese proceso compositivo de Xela? Como escollestes o poema, de onde o sacastes? Como fixestes a música? Contádenos un pouquiño. Bueno, pois o poema sacámolo da revista Dorna, era así un pouco, bueno, pois un poema solto. A escolla veu porque nos deu a nosa profesora de lingua varias opcións, e a verdade, cando lemos ese, gustounos moitísimo, porque ademais como que nos sentimos bastante identificados co que ela, segundo interpretamos nós, non? O que ela transmitía nese poema, un pouco os kilómetros de papel en blanco que eu son incapaz de encher, un pouco un bloqueo que, en verdade, estamos en segundo de bacharelato, levamos todo o curso tamén así, sentíndonos un pouco, que damos pinceladas cegas e todo o que ela dicía no poema. A verdade é que nos gustou moito e sentimos que lle había que poñer esa música. Desfrutamos bastante. Para nós, a música é tamén unha maneira de liberarnos da vida real. Ese poema, a verdade, que nos atrapou. Kilómetros de papel en branco que eu son incapaz de encher, no quedou pinceladas cegas con cores inventadas. De súpeto pensei que todo es kilómetros de papel en branco que eu son incapaz de encher, no quedou pinceladas cegas con cores
moitísimo como está quedando. Como fixeches para plasmar o debuxo na parede? Pois eu o que fago é primeiro plantexo o esquexo a proporción como vai quedar e logo, bueno, os muralistas de gran formato temos algúns trucos para que as figuras, as liñas principais vayan onde teñen que ir e o debuxo se parece. Entón, o primeiro hai xente que fai cuadrícula, eu fago unhas formas aleatorias e sobre esas formas, xa te digo, marco os rasgos principais, as liñas guía. E logo xa despois desenvolves as cores que ten o debuxo e todo eso. E que materiais estás empregando para facer o debuxo? Mira, eu como veño do mundo do grafite e comecei facendo grafite, a miña ferramenta principal é o spray, pero sí que en tamaños tan grandes de paredes vou usar un pouco de pintura plástica tamén para dar con rodillo e a forras material e moito tempo. Entón, pois a primeira capa, digamos, a base doulla con pintura plástica, como a de pintar as casas, pero unha pintura de exteriores, e logo sobre esa base os degradados de cor, os oscuros, os claros, vou nos sacando xa sempre con spray. Xa te digo, fago as liñas moi finiñas, con unha ferramenta bastante complicada de manexar, pero cando levas moitos anos con ela, xa é moi versátil, podes facer liñas moi finas, os trazos das pestañas, os detalles, e logo tamén podes facer manchas moi grandes para facer as sombras, os brillos, esos volumes que ten os pómulos ou as liñas do pelo, os volumes en xeral. É un dos moitos retratos de Xela, por que escolliches este? Pois mira, eu fíxome moito no tipo de mirada que para mí expresan as imaxes. Concretamente esta foto, que é unha foto ademais supericónica de Xela, que fixo ao seu irmán un pouco antes de morrer ela, unha imaxe, xa te digo, supericónica, e gústame moito esa mirada suxerente que ten, que está así como mirando a unha fuga, que é moi relacionado co seu discurso na poesía, e gustoume moito. Creo que é un retrato de gran formato e magnificar moito a súa personalidade en unha parede tan grande. De feito, segue esa mesma liña que seguía Xela, que quería sacar a poesía á rúa e quitala do sillón do lector. Sí, ela era unha poetisa moi que gustalle moito misturar a súa arte con outro tipo de disciplinas artísticas, digamos. Misturaban moito os seus poemas en fanzines, por exemplo, con todo tipo de obra gráfica de amigos seus, con ilustración, sacaba moito, era moi partidario de sacar a poesía á rúa, en este caso misturar o concepto de a súa obra con o muralismo, o arte urbán, que é algo moi presente na rúa, pois tamén penso que é un puntazo, non? Oye, Mon, e se eu quixera ser muralista, que debería facer? Pois mira, o primeiro que tens que facer é dominar o debuxo. Eu son partidario de que hai que controlar moito a técnica e o debuxo para poder facer logo arte, en este caso, en gran formato, porque o debuxo sempre vai a ser a base de todo o traballo. Entón, o mellor é formarse un pouco no campo das belas artes, da ilustración ou calquer tipo de disciplina artística gráfica. E despois xa, pois, o tema do muralismo non é máis que é o mesmo que facer un cuadro, pero nun tamaño moito máis grande. Pero a base de debuxo e de pintura tes que ter previa. E ti como chegaches a ser muralista? Supoño que xa viñas do eido das artes e tal. Pois mira, eu na miña carreira compaxinei. Empecé no mundo do grafiti, nesta cultura urbana, digamos, que era un pouco máis gamberrete, non? Que saía das noites a pintar e tal, e a mesma vez comecei a estudiar ilustración e despois formeime tamén en deseño gráfico. Entón, vin que os dous mundos eran compatibles e logo, moi progresivamente, empezaban a saírme traballos remunerados. Entón, pouco a pouco, iba compaxinando os estudios con pintar un peche dun comercio, con pintar unha decoración nun fogar, e pouco a pouco vin que podía vivir disto. E agora xa é un pouco un tema máis profesional, dedicándome exclusivamente a isto. Bueno, eu que xa vin varias obras túas, gustaríame saber por que empregas estas cores. Pois mira, estas cores eu as emprego por varias razóns. Primeiro, porque é como un selo personal. Segura que se vedes outro traballo mío, ides dicir, ese é de Mon seguro, ese non é, conseguín que pensarades en min, con lo cal xa está bastante ben, non? Entón, ese é o primeiro, ese punto de traballo persoal de diferenciarte de outros artistas. E logo, un amigo mío dicía que esta cor era as cores da mezcla de Galicia, do azul do mar co verde da montaña, que nos xa este turquesa que emprego eu, que está un pouco entre o verde e o azul, non? É unha cor máxica, porque non sabes, a veces parece máis azul, outras veces parece máis verde, entón, para mí, xogar así nesa historia está moi ben. Logo tamén, eu como traballo fotorrealista e gustame moito
fixarme nos detalles, pois escapei un pouco de ese cor hiperrealista que hai que aplicar miles de tonos, hai que facer moitísimo traballo de estudio de cor, e centreime nas formas, nas texturas, e tamén este tipo de traballo, o meu estilo, permitiume centrarme máis nisto. Por que decidiches facer un mural en Sarria? Home, vos que sodes de Sarria ben sabedes, non? Que é a súa vila natal, e penso que é o mellor lugar para facer un retrato de gran tamaño de Xela que aquí en Sarria. Ademais, ela, como o seu discurso e a súa pretensión era que a poesía se espallase, pois esta relación co arte urbano de gran formato, un rostro super xigante, pois é unha forma tamén de reivindicar esa figura, non? Sentirse fora de todos os mundos. Supoño que é un feito sentirse fora de todos os mundos. Desplegar, baixar os silencios, amodiño, amodiño. Desplegar, baixar os silencios, amodiño, amodiño, amodiño. Na néboa dos ollos que non vexo xa máis, perderme alá dentro de mí xa máis. Na néboa dos ollos que non